convidamos a todo o mundo que queira vir a este festival a ver non só a cultura e a tradición que nos van traer de diferentes partes de toda a Península Ibérica. Este ano, como ben dicía Andrés, vamos ter 45 grupos que van vir representados por as 4 provincias da comunidade galega, con agrupacións de Entroido ou de Máscaras de Inverno das 4 provincias galegas. A maiores teremos tamén de diferentes partes da Península Ibérica. Neste caso virán 3 caretos de zonas diferentes da zona de Portugal, do país portugués, do país veciño. Despois teremos do resto das comunidades da Península Ibérica, virá un grupo de Asturias, 2 grupos de Cantabria, 2 grupos do País Vasco, 3 grupos de Castela e León, un grupo de Extremadura e un grupo de Castilla-La Mancha, de Guadalajara, os Diablos de Luzón, que este grupo será o grupo convidado a participar nas xornadas que facemos de conferencias cos rapaces do Instituto Carlos Casares en Viana do Bolo, que isto será o que empezará o día 26. Tamén convido hoxe a xente para que mañán o que poida vir, na sala de exposicións do Concello teremos a exposición de fotografías da mascarada máis as esculturas do mobiliario do Entroido de Piquico, que é un escultor e pintor nativo de Viana do Bolo, e mañá ás 7 será a presentación. Despois o programa vai ser como todos os anos. O 26 as conferencias a mañá no Instituto, a tarde a partir das 6 recibiremos aquí na sala de plenos a un grupo que ven especial invitado, que é un grupo que ven do norte de Italia, de Sapala. Será a presentación ante os medios de comunicación, máis a benvida aos dous alcaldes, o venres ás 6:30, que non son de plenos. Despois ás 8 teremos a participación outros anos de 8 agrupacións da nosa comarca, tanto dos 2 concellos de Viana como Vilariño, máis de algún concello veciño, máis un grupo de León, que farán cantos de taberna e farán unha ruada por as rúas do povo. Despois o 26 o 27 sería o desfile en Viana do Bolo. A mañán xa teríamos unha sesión vermú e teríamos o Vivo Market, onde vai haber máis de 28 stands de artesanos que van a traer os seus produtos artesanos á vila de Viana do Bolo. Teremos unha sesión vermú a partir das 12:30 coa actuación dunha charanga. A partir das 5 empezará o 9º desfile do Festival de Mascarada Ibérica polas rúas de Viana do Bolo, e a partir das 8, hasta chegadas 2-3 da mañá, teremos a actuación de 3 charangas, neste caso o Grupo do Molleuto de Viana do Bolo, Charanga Fuego e os Festicultores. Despois, o día 28, trasladamos todo o que é o desfile de máscaras e o Vivo Market, pasámoslo a Vilariño de Conso. A partir das 10 poderán tamén disfrutar do Vivo Market, é dicir, de produtos tanto de artesanía como de produtos típicos da zoa, habrá tamén un mercadillo, tamén en Vilariño de Conso, e despois, a partir das 11:30, as 45 agrupacións, máis o grupo convidado de Italia, desfilará por as rúas de Vilariño de Conso. O remate tamén do desfile, habrá actuación de a charanga Támera. Isto sería o que é a programación. E o resto, nada máis, se queredes fazer alguna pregunta, alguna duda que teñades do que é o desfile, nada, é o que digo sempre. Agradecer tamén os establecementos de Viana do Bolo e as empresas e xente particular que colabora ca asociación. Se tedes algunha pregunta, se nos importa acceder a despois, vamos a dar que cerre Melisa, alcaldesa de Vilariño de Conso. E despois, se tedes algunha pregunta, algunha cousa, podemos responder. Bueno, moi bo día a todos, gracias por vir hoxe ata aquí a presentación deste festival, que como vedes é a novena edición, é un festival máis que consolidado. Cando empezábamos por aquela data con a mitade de grupos, moito menos da mitade, verdad? De grupos nunca creo que pensamos crecer tanto, pero bueno, isto Jorge danos as gracias aos concellos da Diputación, pero neste caso non é só o factor económico, é o factor social, tamén é importante. Eu quero dicir que sin as asociacións, sin o traballo del, e sin todos os medios humanos que se ponen neste festival, sería imposible facelo nestes 2 concellos, sobre todo en Vilariño, porque é moito máis pequeniño que a Viana, pero, bueno, eu creo que en Viana tamén sin o factor a materia humana sería imposible. Eso é porque toda a población se volca neste festival, senón sería imposible consolidarlo, ter 92 máscaras
que creo que é moi importante porque non 92 máscaras se poden ver pois eu creo que en ningún punto nun festival da nosa península. Corrígeme, Jorge, se me equivoco. Que sean festividades tradicionales, non, hai festivales que mezclan festividade de inverno, bandas de gaitas, festividades sobre a tradición dos mortos, sin en cambio que sea festival exclusivo con tantas máscaras, pois non. A mí só me queda invitarnos a todos a que veñades a Vilariño bueno, neste caso a Viala do Bolo a Vilariño, como se poden ver as máscaras nos dous sitios, pois cada un decide tamén a donde quere ir, e se queredes ir aos dous sitios, pois nos encantados, porque isto para nós é un retorno económico moi importante para toda a población dos nosos concellos. E visto o cartel, creo que hai actividades para todos os públicos, hai actividades culturales, hai música popular, hai exposicións, hai ese factor importante que é introducir nos institutos e nos colexios as máscaras, porque moitas se recuperan grazas a este Vivo Más. Entroidos moi pequeniños e entroidos novos que veñen este ano se recuperan, creo, gracias neste caso tamén ao labor que fai Jorge. Así que convidaros a todos, creo que vamos a ter moi bon tempo, esperemos. E pola miña parte, darnos as gracias, nada máis. Non sei se tedes preguntas, pois agora abrimos turnos, se o alcalde non quere nada máis. No, nada máis, se cerramos, tú cerraches moi ben cerrado, o sea que sin problemas, é unha cousa que, como lo dixo Jorge, seguramente sabe máis da mascarada que a nós. Entón, se tedes algunha cousa, algunha pregunta ou algunha cousiña, pois nada, pois entonces vida a disfrutar e nada máis, esperamos vos esos días por aquí, tanto por aquí como por Vilarín. Moitas gracias a todos.